Neste vídeo imos a ver un exercicio de reactividade onde traballaremos os termos de pureza, os termos de rendemento, así como partiremos de unha disolución e calcularemos os moles precisos para a súa reactividade, como a obtención dun gas e aplicando, polo tanto, a ecuación dos gases ideais. Como en toda reacción química, o importante é recoñecer cales son os reactivos e cales son os produtos. O enunciado me di que se fan reaccionar 50 gramos de cobre con un 90% de pureza, polo tanto, xa está dicíndome que o cobre é o reactivo con 400 ml dunha disolución 6 molar de ácido nítrico, é dicir, cobre e ácido nítrico son os reactivos, obténdose nitrato de cobre 2, dióxido de nitróxeno e auga. Temos, por tanto, os reactivos e os produtos. Para asustar esta reacción é unha reacción complexa, posto que temos que empregar o método do ión-electrón, posto que se trata de unha reacción redox. Como non dimos este tipo de reaccións, vou xa asustar directamente e xa cando nos metamos en reacción redox explicarei como teríamos que facer para o seu axuste. No apartado A me pregunta cal é o reactivo limitante e cal é o reactivo en exceso. Isto é debido a que parto de dúas cantidades de reactivo. Teño 50 gramos de cobre do 90% de pureza e ao mesmo tempo me di que teño unha disolución 6 molar e 400 ml desta disolución. É dicir, teño cantidade de cobre e cantidade de ácido nítrico e teño que saber cal é a que está en exceso. Pois que senón, podería facer a regla de 3 ou os factores de conversión co reactivo que está en exceso e estaría cometendo un erro. Entón, que o que teño que facer primeiro? Calcular cantos son os moles de cobre que teño na reacción e cantos son os moles de ácido nítrico que teño na disolución. Parto dos seguintes datos: 50 gramos de cobre do 90% de pureza. Que me está indicando eso? Que esos 50 gramos de cobre non son puros, que só hai un 90% de cobre puro. Polo tanto, teño que primeiro calcular cal é a masa de cobre puro e unha vez con esa masa calcular os moles puros, posto que son os moles puros os que intervenen na reacción. Por outro lado, teño que facer o mesmo co ácido nítrico. Teño unha disolución de ácido nítrico 6 molar, 400 ml. Que terei que calcular? Os moles de ácido nítrico que hai tamén. Así vou a poder coñecer moles de cobre e moles de ácido nítrico e poderei saber en que relación están. Así calcular cal é o reactivo limitante. O primeiro que vou a calcular, por tanto, son a cantidade de cobre puro que está na reacción. Desos 50 gramos, calculo o 90%, é dicir, de 100 gramos de cobre, 90 gramos son puros. Polo tanto, dame 45 gramos de cobre puros que había neses 50 gramos. Ahora xa estou en condicións de poder calcular cal é o número de moles. Para iso fago uso da masa atómica do cobre. Realizamos un novo factor de conversión en onde para calcular o número de moles de cobre facemos uso dos gramos que había e, como dixemos antes, da masa molar. Eu sei que un mol de cobre pesa 63,55 gramos. Polo tanto, xa sei que o número de moles de cobre que había en 45 gramos son 0,708. Para calcular el número de moles de ácido nítrico facemos uso da concentración. Sabemos que temos 400 ml, é dicir, 0,4 litros, e sabemos tamén que por cada litro teño 6 moles de ácido nítrico. Polo tanto, eu xa vou a poder coñecer os moles de ácido nítrico que teño, que son 2,4 moles de HNO3. Xa teño a cantidade en moles de cobre e a cantidade en moles de ácido nítrico, 0,708 moles de cobre e 2,4 moles de HNO3. E eu sei que a relación entre el cobre e ácido nítrico é 1:4, é dicir, por cada mol de cobre precisaría 4 moles de ácido nítrico. Xa teño, polo tanto, os moles de cobre e os moles de ácido nítrico e sei tamén a relación que ten que existir entre o cobre e o ácido nítrico, que é 1:4. Que vou a facer agora? Vou a facer os cálculos teóricos partindo de un deles, por exemplo, do cobre, e ver cantos moles de ácido nítrico precisaría. Si me chegan estes 2,4 moles, eu sei que o que está en exceso é o ácido nítrico e o reactivo limitante sería o cobre, e si pola contra, cando fago os cálculos, me dá que precisa máis cantidade de ácido nítrico, sería este o que está en defecto e, polo tanto, este sería o reactivo limitante. Bueno, pois o que vamos a facer é iso. Vamos a calcular os moles de ácido nítrico que precisaría
para que reaccionaran completamente os 0,708 moles de cobre. Bueno, pois aplico un factor de conversión estequiométrico da reacción química. Eu sei que por cada mol de cobre preciso 4 moles de ácido nítrico. Polo tanto, 0,708 moles de cobre precisarían 2,832 moles de ácido nítrico, pero eu non os teño. Polo tanto, cal vai a ser o reactivo limitante? O ácido nítrico. E o cobre vai a ser o reactivo en exceso. Que imos a facer agora? Imos a calcular realmente cales son os moles que interveñen na reacción. Xa sabemos que son todos os moles de ácido nítricos que van a intervir na reacción, pero cantos van a ser os moles de cobre que interveñen na reacción? Bueno, pois vamos a calcular eses moles de cobre que intervenen na reacción facendo exactamente o mesmo, pero tomando como dato de reacción os 2,4 moles de ácido nítrico. Para calcular os moles de cobre que reaccionan, parto do dato do reactivo limitante, 2,4 moles de ácido nítrico. E vou empregar como factor de conversión a relación estequiométrica que tiñan. Eu sei que por cada 4 moles de ácido nítrico, un mol de cobre reacciona. Polo tanto, vou a poder coñecer así os moles de cobre que reaccionaron, que son 0,6 moles. Vemos claramente como o cobre estaba en exceso. Para calcular a cantidade de cobre en exceso non fai falta máis que restarlle aos moles que había 0,708 os moles que reaccionaron 0,6, dando 0,108 moles de cobre que non van a intervir na reacción química. Para resolver o apartado B, masa de reactivo en exceso, prácticamente o temos feito. Xa temos os moles de cobre que hai en exceso, 0,108 moles, e sabemos a masa molar do cobre, que é 63,55. Simplemente tería que multiplicar os moles de cobre pola masa molar e daríame a cantidade en masa de cobre que queda en exceso. No apartado C me pregunta pola masa de nitrato de cobre obtida a partir do composto que actuaba como reactivo limitante, é dicir, do ácido nítrico, dos 2,4 moles de ácido nítrico ou, se quisera utilizar os moles de cobre, do 0,6 moles de cobre que reaccionaron completamente con eses 2,4 moles de ácido nítrico. Como me pregunta a masa, tamén vou a necesitar a masa molar do nitrato de plata, que neste caso é 187,55. Que teremos que facer? Bueno, pois aplicar factores de conversión que me permitan, a partir dos 2,4 moles de ácido nítrico, obter os moles primeiro de nitrato de plata e posteriormente calcular a masa de nitrato de plata, sabendo que a relación entre o ácido nítrico e o nitrato é de 4:1. Bueno, pois como dixemos, para calcular os gramos teóricos de nitrato de cobre que se formarían, vou a partir dos 2,4 moles de ácido nítrico. Polo tanto, empregando o factor de conversión que me relaciona o ácido nítrico con nitrato, é dicir, 4 moles de ácido nítrico me permitían obter un mol de nitrato de cobre, poderei calcular os moles de nitrato de cobre, empregando a masa molar do nitrato de cobre, é dicir, un mol de nitrato de cobre pesa 187,55 gramos, podería obter xa os gramos teóricos de nitrato de cobre, que son 112,53 gramos. Falo de gramos teóricos, posto que veíamos en el enunciado que el rendemento da reacción era dun 95%. Que quere decir eso? Que non vou a obter o 100%, é dicir, non vou a ter 112,53 gramos, sino que vou a obter únicamente o 95% do que teóricamente tería que empregar. Para eso temos que facer ese 95% de os gramos teóricos e así calcularei os gramos reais que se obteñen na reacción química. No apartado D, pregúntame polo volume de dióxido de nitróxeno obtido. Realmente teño que saber as condicións nas que se topa este gas. Eran 50 grados centígrados, é dicir, 333 Kelvin, e a presión de 3 atmosferas. Xa sei, polo tanto, as condicións precisas para poder coñecer o volume aplicando a ecuacións dos gases ideais.
Teño que saber tamén de cantos moles parto e teño que considerar os 2,6 moles de ácido nítrico, que era o que era reactivo limitante. Polo tanto, aplicando a estequiometría da reacción, que 4 moles de HNO3 me permiten obter 2 moles de NO2, poderei calcular os moles de dióxido de nitróxeno. E unha vez que sei estos moles de dióxido de nitróxeno, aplicando a ecuación dos gases ideais, poderei calcular o volumen de dióxido de nitróxeno. Bueno, pois como decíamos, parto de 2,4 moles de HNO3. Bueno, empregando os factores estequiométricos, vou a poder calcular os moles de NO2. Eu sei que por cada 4 moles de ácido nítrico se forman 2 de NO2. Polo tanto, este vai ser o factor estequiométrico que vou a empregar, obtendo, por tanto, 1,2 moles de NO2, que son os que vou a ter que empregar na ecuación dos gases ideais para poder calcular o volumen de dióxido de nitróxeno.